Es un mozo entre 21 e 30 anos, vives no exterior, pero gustaríache coñecer máis Galicia aportando o teu grande area na sociedade? Agora podes, coa nova edición de Conecta co voluntariado en Galicia. Este programa está pensado para mozos que, como a ti, teñen inquedanzas culturais e medioambientais. A Xunta de Galicia ofrece 40 prazas para os galegos do exterior e outras 10 para os de Galicia, o dobre que o ano pasado. Poderás elexir entre tarefas de adecuación do espazo ambiental mariño e costeiro da Ría da Arousa en Pontevedra ou de apoio ao equipo de escavación e mantemento dos castros de Viladonga, en Lugo. O programa desenvolverase entre o 26 de agosto e o 6 de setembro. Pero, se queres solicitar a túa praza, lembra que o prazo remata o 26 de maio.